Silvia. Xornalista. Sí. Sí. Estaba cuidando xa. Moi ben. Tardaba en chegar e que dormido. Moi ben. Creo que chamaron esta semana do xornal, non? Para facerlle unhas preguntinas. Sí. Pasemos da cociña que estás máis Veña, adiante. Vamos, por aquí, cuidado, pues, calor. Moi ben, sí. Sente. A ver, temos aquí que temos. Podo ofrecer marisco de cortello, claro. Non, a verdade é que non quero nada. Queda un pouco de ruido. Non, estou ben. Ademais, isto vai ser moi rápido. Así algo máis ligeiro, ten aquí unhas uviñas, unhas Non, mandarinas. de verdade. Non, quere viño? Viño si quere. Non, en serio, non se preocupe. Tome viño, usted tome viño.
Está ben. Collei. Moitas gracias. Xa tomei unha tamén, non é? Moi ben. Isto xa lle digo, é que non lle vai levar moito tempo, así. A ver, no, que quería saber. Nada, un poquinho sobre a historia da banda de... Un momento, que teño que mirar. Sí. A historia da banda de... Ah, sí, de Vilatuxe. Iso. La historia, non? Esa, sí. Podo escribir un libro se quere. Pasa que non me achaba todo o día para contar que se quera a metade. Oi, señor, é que eu non teño todo o día, a ver se podo resumir un poquinho e así acabamos antes. Vale, resumir, Veña, vamos a comenzar polo principio, sí? Polo principio. Ajá. Empecemos a ver polo principio. Ai, Cando se formou a banda? eu lembro-lle que cando era pequeno, escoitando aos maiores, que cando Vilatuxe era concello daquela, houbera un intento por facer a banda, pero non se chegara ao porto, non? Xa máis tarde, cando eu me iniciei na música, tomei os meus primeiros pasos de solfexo na man do noso primeiro director, sabe como se chamaba? Manuel Sánchez Anseado. Apunte. A súa labor era complicada, porque o pobre era albanero. Por darnos clases a nós cobraba 15 pesetas. Daquela xa se cobraba 15 pesetas por ir tocar a unha festa. Imagínese usted, tampouco era gran cousa. Pero bueno, sempre recordarei porque foi o noso primeiro directo. Como tocamos xa aqueles pezas. Despois xa lle seguí con Eliseo Pedreira, era de Moimenta. O señor Joaquín Roldán Siles, un subdirector da banda militar do Viejo, degradado por causas, bueno, o caso é que se oponía ás ideas franquistas e acabou escapando así dos núcleos políticos importantes e chegou aquí. Sí, bueno. Foi con él que comenzamos a medrar como colectivo, sí, e a ensayar as primeiras obras que tocaría a banda, sí. Pois casi non lle vou dicir que non. Está fuerte. ese momento? Ese momento pouca cousa. Non tocábamos moito. Tocábamos case sempre 4 ou 5 pezas. 4 ou 5, nada máis. Se lle digo que unha vez. Unha vez tocamos 12 veces. 12 veces. 12 veces. Non pasa nada. Na procesión. No concerto da luna. No pasador da tarde. No que concerto. Repetimos, pedimos unos días. Que patrióticos, A ver, tampouco é a cuestión de ser patrióticos, o que pasa que daquelas, entre que nós non tiñamos repertoria, a ver quen se atrevía a dicir que non lle gustaba a himno nacional.
Bueno, pero claro, despois fomos tocando máis bailables, máis pasodobles, e cando coincidíamos con outras bandas, elas tocaban pezas máis elaboradas, xa sabes, flamenco de zarzuelas, rapsodias, iso incomodábanos un pouco, sabes? Se sei que tiña como un amor especial por esas obras. Sí, o certo que sí, ese amor polas obras de grande dificultade, ás veces volvíase na nosa contra, sabes? Eran moi difíciles para nós nese momento, moi difíciles, sí, pero claro, as ganas que tiñamos de tocadas, pois, daban en enfado. Era un amor complicado, era, como lle diría, un amor bruxo.
Traballo nos custou, pero conseguimos. Sobre todo coa chegada de Enrique García Rey. Ese foi o director con que a banda medrou a nivel musical, e conseguiu dar un salto de calidad. Imagínense que con él xa íamos os autobuses, os de la bala, os de Paxa, as festas. Mire, non só era director, ele tamén tiña estudios en armonía, fuga e composición. De feito, súas son moitas das pezas que tocan as bandas de música en Galicia. Entón, foron os anos gravando, non? Dende logo, dende logo. Aumentaron as festas e aumentou o nivel artístico da banda. Logo xa viñeron outros directores, como Xosé Ochoa, sí, Ricardo Xordán, Xosé Pena, Bugallo, Contiña. E despois? Que resto despois? Despois nada. Este vaise e aquel vaise. E todos se van. De Galicia se non quedas que poidan traballar. Tes en cambio orfos e orfas, e campos de soledad, e nais que non ten fillos, e fillos que non ten pais, e tes corazóns que sufren longas ausencias mortas, viudas de vivos e mortos, que ninguén consolará. Canta razón tiña nos anos Solís de Castro. Entendo que foi un momento no que a emigración fixo seres extraños. Como no resto de Galicia, imagíname que Vilatruxe tamén se viu afectada. E iso afectaría a banda, supoño. O inverno de migración roubou a primavera. Xa poden dar os homeleiros colleitas ben abondosas. Xa poden en Madrid falar con palabras tan fermosas que nunca nos han pagado a nosa fama do traballo. O vento da migración arrasou a nosa terra
deixastes desde actuar e de tocar? Non. Os exames de relativa seguridade non significaron que non se fixera nada a nivel musical. O que pasa que, bueno, digamos que deixar de lado os ensayos ou a interpretación de obras máis complexas. Pasamos a funcionar como unha charanga, como unha orquestina, xa sabe. Sabía que había que nada nos tiña nome. Ai, sí. Sabe como me chamo? Non. A Tremenda. A tremenda. A Tremenda. Con ese nome tiñades actuacións? Moitas. É verdade que pasaba ben, moi ben. E a xente gustaba que a música que tocábamos, sí. Sabe que unha vez chamáronos para inaugurar unha sala de festas aquí. Sabe como lle chamaban? Sala de festas Victoria. O que pasa é que nos chamábamos o café, pero... Foi toda a xente da vida, toda! Y con mis paragüitas por si la lluvia me va mojando, a Santiago voy ligerito suspirando por mi niña Carmela que como seda me está esperando. Voy subiendo montañas, cruzando valles, siempre cantando, con verte mi acaricia, porque acaricias no estoy llegando. A Santiago voy, a Santiago voy, como un peregrino por el camino de la ilusión. A Santiago voy, a Santiago voy, y con mi Carmela y Compostela me quedo yo. A Santiago voy ligerito caminando y con mis paragüitas por si la lluvia me va mojando. A Santiago voy ligerito suspirando por mi niña Carmela que como cena me está esperando. Voy subiendo montañas, cruzando valles, siempre cantando, con verde que acaricia, porque acaricias hasta llegando. A Santiago voy, a Santiago voy, como un peregrino por el camino de la ilusión. A Santiago voy, a Santiago voy, y con mi Carmela y Compostela me quedo yo. A Santiago voy, me voy. Ademais que esta niña unha festa boa. Pero escoiten, esa actividade musical tiña a calidade suficiente para agradar aos músicos. E o certo é que disfrutábamos moito, sí, pero en realidade sabíamos que o que máis nos gustaba era a banda, sabe? No verano do 76, o director do colexio chamoume para ir impartir solfexo na escola. Compráronse naquela 35 métodos de música que se viron para introducir unha grande cantidade de rapaces na música.
partir dese momento a banda comeza a funcionar de novo. Bueno, máis ou menos. O caso foi que o cura puxo a dar clases de religión na escola e tivemos que paralizar todo. E os veciños tampouco veníamos que querían que dáramos clases de música no local social. Entón, que fixo vostede? Que fixo? Vimos para casa. E, mentre a muller máis empecíamos, tomaba as clases aos vecinos aos rapazes, mas as treguia. E por primeira vez, seguramente, ou posiblemente, en toda a historia das bandas de Galicia, a dúas rapazas. Dúas rapazas. Si que é isto. Tamén a través de coñecidos podemos contactar co novo director, José Barrosado. E ainda que tivemos problemas económicos daquela, sabe, para adquirir instrumental, xa sabe, poucas ou ninguna axuda por parte da administración local, como case sempre na nosa historia. Si que conseguimos en adiante, e por primeira vez en moito tempo, podemos gozar dunha estabilidade como agrupación e incluso ser obxecto de recoñecementos e de apoios por parte da prensa.
Sabe vostede o que dicían daquelas prensa? Sabe? Sorpréndame. Espera, que teño aquí, mira, apuntado. Aquí. Pois que éramos exemplo da subsistencia do sentir artístico da alma galega. Sí, a verdade que fóramos tempos da agrupación, pero de feito foi cando se creou a sección de gaita, sabe? E así a agrupación conseguiu máis espectacularidade das nosas actuacións, sabe? Provocando así un crecente éxito de contratación, sobre todo, naqueles sitios onde veraneábamos emigrantes. Sí.
tanta desgraza e problemas, puido vostede por fin desfrutar da súa querida banda. Xa lle digo que foi unha boa época, sí. Despois disto xa chegaron máis directores como Ramón Vigo ou Pachote, músico retirado da banda municipal da Coruña, e co que pudemos celebrar o 50 aniversario da agrupación. Seguiu Gregorio Mosteiro e despois unha persoa que fixo posible a creación da Escola de Música e a banda juvenil, alén da casa, sí. Nacido e criado no seu da banda de música de Vilatuxe, Jaime González Pechel, adquirindo así a agrupación unha maior excelencia musical nesa época. O mestre Jaime debe ser un profeta na súa terra, polo que vexo. Desde logo, sí, pero o bueno durou todo o que nos gustaría. A chegada do último director antes do actual tirou un pouco por terra o traballo da agrupación de tantos anos. Despois dun ano de estancia, a escola viuse moi mermada. Problemas internos pois fixeron que algúns membros marcharon da agrupación ou mesmo formaron outras novas. Unha banda de música leva moito traballo, pero desfacela leva moi pouco. Creo que foi o peor momento da nosa historia. Bueno, pero a banda é moi resistente. Seguro que soubeste de sair dese bache. Traballo nos custou, sí, pero creo que a directiva que había daquelas tomou as decisións correctas, sí, e podemos encamiñarnos para un futuro mellor para a agrupación. Unha cousinha, eu estive aí cotidiando nas redes sociais e sei que logo trouxastedes un novo director, que por certo moi apasto e moi guapo e moi bom músico, pero nos tuve que entre nos. Non nos escoito ninguén. Vale, estupendo. O caso é que supuxo a entrada dese director? Que supuxo a entrada do actual? Vou contar, pero... Veña, agora que estamos aquí. Non o contesto, non o Non contesto. vou anotar. Pero, desembuche. Moitos ensayos. Xa me parecía. Pero con ele tamén é certo que volveu a banda a participar en certames e en concursos. De feito, o último neste mesmo ano.
cantas actuacións, cantas historias, cantas vidas. E cada vez que digo no ver a banda de Milatuxe, énchense os ollos de orgullo. Mamá. Eu teño aquí anotado que vostede tiña que clase a máis de 200 alumnos. Home, pois a verdad que tampouco os contei nunca, pero non sabía que fose máis de 200. Parecen moitísimos. De verdade, eu non coñecía ninguna historia de ninguna banda, pero pensar que algo tan grande para un pobo é que ás veces apenas se lle dá valor. Algo tan grande para cada un dos membros que forman a banda, sabe? Non lle quede dúbida de que unha banda de música marca a unha rapaza ou un rapaz de por vida. É algo que non se esquece nunca. Señor Pepe, que é para vostede ser dunha banda? Ser dunha banda. Pois mire, ser dunha banda é moito máis que tirar as legañas do sollo nas mañas rural para ir tocar, sabe? Moito máis que arrancar costa arriba no pasacalles para calquera aldea remota. É moito máis que estar dando un concerto que os señores da vila pois che pidan sempre Puentareas ou el sitio de Zaragoza. Ser dunha banda é ter que padecer colesterol por culpa do menudo músico, xa sabe. Músico? Sí ou sí, de primeiro ensaladilla ou entremeses variados, de segundo carne asada ou se tes sorte churrasco, e despois de postre, pois melocotón ou tamén con sorte tarta xeada, sabe? Sin esquecer, por suposto, as botas e o licor café. No, eso. Ai, ser unha banda non só é ser música ou músicos, senón, como decían antes, facer son, no sentido de xa sabe, de medrar, de aprender a desenvolverse, bueno, ser unha banda é entrar nunha comunidade humana, aprender a convivir, a compartir pareceres, a enfadarse ás veces, a organizarse autónomamente. Ser unha banda é tamén aprender a arte musical, sabendo ser herdeiro dunha longa tradición na que as bandas galegas foron e seguen a ser verdadeiras escolas de música populares que contribuíron case sen axudas a facer de Galicia unha potencia musical con máis de 7.000 músicos e músicas nas bandas na actualidade e con centos e centos de profesionais dedicados á música. E
mire, se conseguí convencela de que merece a pena coñecer a historia das bandas de música, De logo que me convenceu. xa mereceu a pena. Brindemos por isto. Pois brindemos. Saúde. Saúde. E acabamos a botella. Ai, eu me como volco para limpe. Xa montase, xa montase. En fin, pois foi todo un placer, señor Pepe. Xa acabou. Xa acabou. Isto, ao final, eu pensaba que ia botar 10 minutos. Quer pode preparar desde cocido que nos sobrou por mañá. Bueno, pois, moitísimas gracias, pero xa agora sí que me vou ir. De verdade que te agradezo moitísimo toda esta conversa que tivemos. Penso que ten que estar orgulloso do que axudou a medrar esta banda tan maravillosa. Xa aprendi moitísimo. Non lle quepa dúbida de que estou moi orgulloso. Bueno, A ver, non queres seguro levar un pouco de non, marisco de verdade, xa me contigo? chegou bastante comigo. Leva as mãos, toma, niño. Non, de verdade, de verdade. Meta no bolso, leva. Bueno, pois, o camiño non veñe mal. Bueno, acompañamos. Moi ben. Xa acompaño. Cuidado, busca. Ui, Cuidado. si ademais isto... Xa é por aquí, veña, vai. Moi ben. Nada, veña. Veña, aguriño. Xa logo. Os mozos comentaron esta historia. Logo duns duros inicios en plena posguerra. A merma da banda na época da emigración. A pouca ou nula axuda institucional
historia da banda de Vilatruxe. A verdade é que ese home leva a banda no sangue. Eu non sei, pero se todas as bandas teñen historias así, penso que merece a pena que sexan contadas. Que? En serio? Pois a verdade é que estive pensando que o mellor podíamos adicarle unha sección no xornal especial e ali escribir, pois, a historia das bandas de música. Podemos comenzar pelas historias de...
concerto de Nadal, está con nós, unha voz increíble, que dará moito que falar no futuro, e que xa está dando de logo, que é Lidia Pérez, por favor. De pequeño, sempre me decía meu pai que a mellor orquesta de Galicia eran os satélites, que era o mellor porque tiña o mellor cantante, e o mellor cantante, que agora xa non está nos satélites, por eso quizás non sexa a mellor orquesta de Galicia, está hoxe con nós aquí, e que nos vai botar unha man, como non, xa non será, é a primeira vez, pero aquí sempre repiten e nunca será a última a partir de agora. Eric Hidalgo, por favor. Todo o espectáculo que vedes aquí de luces e de son, aparte das cámaras, de todo o que vedes por aquí, é obra e gracia del señor e de los dos señores que están ali atrás, que se chaman Isidro e Juan Collazo, del Neodárico. Moitas gracias. De algún músico que tuve que reutilizar desta vez para outras cousas. Despois do certamen dixo que quería descansar un pouco de tocar, que sei que foron moitos ensaios e dedicouse a imaxe tamén e ao son, é José Tenor, por así o conocemos, e está ali atrás tamén ao aplauso. Non me quero esquecer tampouco, compañeras aquí do Concello, que bailadoras estupendas, que desde o primeiro día que falei con elas, puxeron toda a súa parte para estar aquí hoxe. Bueno, xa vedes que son capaces de facer este ballet de Galicia. Por suposto, hai implementando xa os agradecementos, que son moitos, e tamén falta outro tanto como xa se fai falta para contar a historia da banda, pero vamos a ir finalizando, e non me podo olvidar de dous protagonistas que hoxe nos contaron esta estupenda historia. A unha, volvo a decir, ao igual que Emilia, xa é da casa, e seguirá sendo da casa, e outro, é a primeira vez que está aquí, e volvo a decir que aquí sempre repiten, nunca será a última. Cristina Collazo e Fran Dareo. Ben, tampouco me podo esquecer de todos os que teño aquí, que son os que fan posible, os que fixeron posible todo este ano, os que fixeron posible... Ai, sí, tamén, é verdade, que son tanta xente. Isto non se fai con dos personas só. Tamén quería agradecer, como non, de feito, o seu director, sei unha historia, porque foi profeta aquí, e seguirá sendo sempre, que é Jaime González Pichel, do cal eu sempre aprendi moito dele. E como non, agora é director da Coral do Concello do Carballiño, o cal temos aquí a miña esquerda, así como a plaza. E como non, a toda esta maravillosa banda, volvo a decir, que me botou todo este ano ensayo tras ensayo, e que me seguirá contando.
Gustaríame, por último, decir, aparte de todos da banda, en especial a 6 ou 7 personas que son Marcos, Mariño, Luis, José Tuba, Paco, se salvou dos ensaios, que máis? Alba, Laura, que máis? Presas, esta especial para todas as cousas. Bueno, 6 ou 7 jinentes do Apocalipsis que estuvamos aquí, estuveron aquí, dende xoves, acordo meu, sempre digo a todos, ás 4 da mañá cando se estropeou o elevador e tuve que dicir que había que desmontar todo, para recoller por un lado, puxeron a cara que parecía que aquilo morrera alguén. Pero o día seguinte volvían a estar que máis ganas, ou eso parecía, e hoxe está todo isto tamén en parte gracias a todos eles, así que un aplauso. Pero por último, e quizáis ainda máis importante, para facer posible que isto vai adiante, necesítanse cabezas de turbo, necesítanse xente, bueno, que organice, xente que traballe de forma total e absolutamente altruista. E gracias a Dios, pois aquí temos a un presidente que o fai de forma total e absolutamente altruista. Axuda todos os días, todas as veces, todos os ensaios, todas as festas e todos os anos. E hoxe, ainda por encima, díxome que se tiña que quedar alguén na porta para que non houbera ningún problema co espectáculo, que quedaba ben sin problema. Pedille, por favor, que viñera a tocar, pero dixo que prefería tomar esa responsabilidade. E non é outro que Alberto Presas, que fai posible tamén que isto estea así de Dios. Como non, isto non é posible tamén sen axuda, por suposto, das administracións, a cales, como non, les pido, por favor, un forte aplauso, porque isto tamén é posible. Seguramente se me esqueza algo, pero diránmo despois, na parte de atrás do escenario, que aí chamo backstage, sempre se vindo. Así que, nada, moitas gracias, seguiremos facendo destas cousas, seguiremos medrando, e seguiremos crecendo cada día máis, porque é o que vamos facendo desde os últimos 75 anos. Moitas gracias.
Thank you.